Esta mañá presentábanse no Concello dúas probas de piragüismo que se desenvolverán na enseada de Ponte Nafonso ao longo deste mes de agosto, baixo a organización da Escola de Piragüismo de Outes e en colaboración coa Federación Galega deste deporte. A primeira delas será o domingo 19 e corresponderase coa quinta proba do circuito da Deputación da Coruña. A outra das citas será o sábado 26, neste caso terá un carácter internacional, coa regata de piragüismo Eurorrexión. Entre as dúas agárdase unha participación de preto de 2000 palistas de categorías base, procedentes de clubs de toda Galicia e tamén do norte de Portugal. E organizar dous eventos en unha semana que van a mover a cerca de 2000 deportistas, creo que na comarca do Barbanza, desde Corrubedo hasta Finisterre, non creo que haxa ningún evento que mova 2000 rapaces de 6 a 14 anos, creo que non hai. E nada, e agradecerlle ao Concello e á Federación a aposta que teñen por nós. Nos esperamos, como Federación, que todo saia perfecto. Sabemos que neste caso o Club de Outes, inda que novo, ten unha dilatada experiencia en organizar eventos, que todos os clubs que ata agora se acercaron a esta zona viñeron e saíron encantados tanto do Concello como da organización como da resposta de todas as administracións, e a maiores tamén hai que dicilo, tedes unha lámina de auga que o sabe perfectamente Vilouta espectacular. Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de probas, coas que afirman seguirán a colaborar. E quero agradecer personalmente esa labor que estades facendo, e quero que sepades que dende o Concello de Outes imos poñer todo o que estea na nosa man para colaborar con vos, para ofrecervos todo o que poidamos. Ademais do aspecto deportivo, a cita serve de promoción turística para o municipio, xa que con ela daránse a coñecer tamén os encantos do territorio. É unha honra poder albergar este tipo de competicións que traen tanta xente a Outes, que dan a coñecer o noso concello, pois xa non só a nivel galego, senón mesmo a nivel internacional, como é neste último caso, e ademais facémolo apostando por un deporte no que Outes ten unhas condicións excepcionais, e nomeadamente a zona, a parroquia de Ponte, el Cando Ponte Nafonso, e agradecerlle de novo tamén o esforzo que fai pois a Escola de Piragüismo Outes, que está facendo non só nestas actividades, organizando estas actividades, senón moitas outras ao longo do ano que ao mellor non teñen tanta visibilidade, pero que son moi importantes, non?